As chuvias intensas provocaron 70 incidencias esta tarde en Galicia. Ademais das bolsas de auga, os raios tamén ocasionaron problemas. Un caeu nunha casa en Pontevedra. Con todo, as chuvias das últimas horas non son suficientes para recuperar as reservas nos encoros. A Xunta mantén a alerta por seca en 32 concellos. Unha violenta riada entre Nepal e o Tíbet deixa polo menos 160 mortos e centos de desaparecidos, a maioría turistas. Segundo as autoridades nepalís, entre eles hai 2 españois sen localizar. Os labores de rescate son moi complicados porque a avalancha de auga que estaría causada por un terremoto sepultou localidades enteiras. O tamaño mini está de moda, cada vez cómprase máis produto monodose ou en menor cantidade. Detrás desta tendencia, a xente que vive soa ou unha maior conciencia por evitar desperdicios. Na contra, xoga o prezo. Canto máis produto, máis barato. Comezamos, boas noites. A Xunta mantén a alerta por seca, pero hoxe chegou a esperada chuvia e, ademais, en cantidades xenerosas en varios puntos do país nos que había aviso por precipitacións, especialmente no oeste da provincia da Coruña, con 56 litros en Vimianzo, 74 recollidos en Cee e 80 litros acumulados nas últimas 24 horas en Fisterra. E parece, Patricia Vilar, que por ali por Fisterra vai seguir caendo. Sí, agora mesmo ha chuviado unha tregua nas últimas horas, pero había meses que non chovía desta maneira aquí en Fisterra e ademais a auga chegou toda xunta porque dende as 6 da mañá ata o mediodía acumuláronse 80 litros por metro cadrado. Isto é un rexistro moi alto para un mes de agosto, non son valores propios dunha borrasca de verán e ademais a cousa non vai quedar aquí porque a partir das 12 da noite a EMET activou un novo aviso amarelo por chuvias que lle afectan a esta zona e tamén o sur da provincia de Ourense e a provincia de Pontevedra. Con todo, o que choveu non foi suficiente para recuperar as reservas hídricas en Galicia, os encoros e o nivel dos ríos, os caudais aínda van por debaixo do normal e isto obrigou a Xunta a manter en 91 concellos a situación de prealerta ou alerta por seca. Despois dun trimestre tan seco, volveu a chuvia a Galicia. Que nos fai moita falta agua, que non hai. Se non hai agua estamos jorobaos. Nalgúns puntos caeu con valores máis propios do outono. En Fisterra rexistráronse 80 litros por metro cadrado, en Vimianzo casi 60 ou preto de 50 en Zas. Que limpe, que regue, que abran as fontes. A cantidade de auga non é suficiente para recuperar as reservas hídricas da comunidade. A Oficina Técnica da Seca volveuse reunir este mércores para analizar a situación e, de momento, non hai cambios. A Xunta mantén a alerta por escaseza de auga en 32 concellos de Pontevedra e da Coruña, os pertencentes aos sistemas do río Lérez, do Anllóns e da costa da Coruña ata o límite con Arteixo, así como o municipio de Baiona. Ademais, seguirán en prealerta outros 59 concellos, á espera da evolución do caudal dos ríos e dos encoros, que, segundo os últimos datos rexistrados, seguen en mínimos. Así as cousas, nos concellos en alerta por seca mantense a prohibición de encher piscinas, regar xardíns e todo o uso prescindible da auga, porque, de momento, os técnicos falan dun episodio puntual de chuvia. Precipitacións que deixaron numerosas incidencias nas estradas. Na Coruña producíronse 2 colisións de forma case simultánea en Alfonso Molina. Nun primeiro accidente colisionaron 2 coches, mentres que no outro se viron implicados ata 3 vehículos. Un dos carrís no sentido saída tivo que ser cortado para atender a emerxencia sen feridos de gravidade. Mentres, no Porriño, un coche quedou atravesado na mediana da A55. O condutor, que perdeu o control do vehículo, resultou ferido e necesitou atención sanitaria. Un guindastre retirou o coche e o tráfico volveu quedar completamente restablecido. En Marín, outro accidente deixa peores consecuencias. Un traballador faleceu ao emborcar a furgoneta que conducía no interior da Escola Naval. E non foi o único sinistro mortal do día. De madrugada, falecera un mozo en Sarria. O accidente ocorría contra as 10 da mañá nas instalacións da Escola Naval de Marín. O falecido é un home duns 40 anos de idade que traballaba nunha empresa da zona que realizaba obras no interior do recinto militar.
Inda que se descoñecen as circunstancias exactas do sinistro, semella que o condutor saltou da furgoneta ao perder a estabilidade durante unha descarga, pero o vehículo emborcou e acabou caéndolle enriba. Din que o camión, que é unha carroceta de mercancías, volcou, parece que estaba xa descargando algún material, e uns falan de que hai un carreiro que estaba preparado para unha canalización de cableado de eléctrico, outros que era para aguas ou pluviales, e entón que parece que meteu aí ou ben as rodas ou ben un exceso de carga que abocou e xa pillou o operario. Foi un particular quen chamaba aos servizos de emerxencia para dar conta deste accidente. O lugar trasladáronse de inmediato os bombeiros do Morrazo, a Policía Nacional e a Garda Civil, xunto co Servizo de Urxencias Sanitarias do 061, que non puideron facer nada por salvarlle a vida ao home. Un mozo de 27 anos, veciño de Láncara, morreu nun accidente de tráfico registrado de madrugada en Sarria. O sinistro produciuse no quilómetro 19 da LU 546 que une Lugo e Monforte. Por causas que se descoñecen, o coche saiu da vía, saltou un valo e bateu contra varias árbores ata deterse a uns 50 metros da estrada. A vítima, que conducía o vehículo, tivo que ser escarcerada polos bombeiros do Parque Comarcal Sarriao. Pola súa parte, o seu acompañante resultou ferido, polo que foi trasladado ao ULA. Xa nos atopamos unha das persoas na carretera que estaba acompañada por unha amiga. Seguimos as roderas do vehículo que se saliu fora da vía e xa vimos que o conductor estaba atrapado e falecido. O suceso produciuse nunha zona coñecida como as Curvas de Malmao, onde se teñen registrado numerosos accidentes mortais nas últimas décadas. Xusto onde termina o guardarrail foi onde se botou el fora. Se houbera seguido na máis que uns metros para diante, pois houbera sujetado, digo. Segundo datos de tráfico, con este sinistro nunha estrada autonómica, a rede viaria da provincia de Lugo acumula xa 18 persoas falecidas no que vai dano. E tremendo susto en Nigrán. 2 balcóns dunha casa caeron á rúa de repente. O superior caeu levando con el o que tiña debaixo ata o chan. Afortunadamente eran as 7 da mañá e non había ninguén pola rúa. Todo quedou nese susto, e máis tendo en conta que se trata dun edificio con moito movimento o estar cheo este mes de turistas e visitantes. Estábamos dormindo, de repente sentimos un estruendo, saímos fora pensando que fora un accidente na estrada, encontrámonos con que eran os balcóns que estaban no chan. As avarias nos trens continúan complicando a circulación ferroviaria en Galicia. Nas últimas semanas estánse multiplicando as incidencias, especialmente no corredor do Miño. Xoel Rodríguez. Sí, porque segundo os datos dos sindicatos do sector ferroviario da CGT, máis do 50% dos servizos entre esta estación de Vigo Guixar e a cidade de Ponferrada tiveron que realizarse neste mes de agosto por estrada, por mor desas avarías. Avarías e incidencias as que hai que sumar tamén o impacto que nesta estación están tendo as obras que obrigan a realizar tamén parte do traxecto non só con Ponferrada, senón tamén con outras cidades como Ourense ou o Porto. Parte deses servizos se teñen que realizar tamén por estrada a través dun autobús. Dende o sindicato da CGT reclaman medidas urxentes a Renfe para mellorar a conectividade neste corredor do Miño, porque son moitas as vilas que se ven tamén afectadas, non só esta de Vigo, outras, por exemplo, como Quiroga ou o Barco de Valdeorras. Grazas, Xoel. Un ano despois de declarar a Coruña zona tensionada, a situación non mellora para quen busca piso de alugueiro. De feito, empeora. Hai menos casas no mercado das que había hai un ano. O sector cree que o sistema non funciona e a plataforma polo dereito á vivenda pide máis limitacións para os pisos turísticos. Unha cidade co prezo do alugueiro limitado e cunha ordenanza municipal que regula as vivendas de uso turístico. É un problema bastante grave na Coruña. Eu sei de pisos que antes estaban a 400 euros, agora están a 800. Tanto para comprar, tanto para alquilar. Non hai. O prezo medio da vivenda sobe máis dun 11% no que vai de ano, por riba da media nacional. Non baixou nada, o prezo segue sendo carísimo e aparte os propietarios fan as trampas para intentar saírse da situación, non hai inspeccións por parte do Concello, con as cousas que denunciamos tamén, dicir, apenas non se fan inspeccións para evitar esas trampas, como meter esas vivendas en vivendas temporais, é dicir, hai moitísimas trampas que están facendo que non se están investigando, vale? Entón, eso é un dos principais problemas. A zona tensionada non solventou nada.
Unha medida pouco eficaz que se estende ás vivendas turísticas, din que un 60% dos pisos vacacionais da cidade non cumpren coa normativa municipal. O Concello non está pechando esas vivendas. Sí, di que hai recursos, que non sei que, pero non está pechando. Ainda que hai orden, por lo visto sí que hai orde de peche de algunhas desas vivendas, pero non se fai efectivo ese peche. Temos que exixir que pechen as vivendas ilegais. E din que está aumentando a compra de edificios para destinalos a uso vacacional. É un edificio inteiro con vivendas turísticas que, bueno, é un hotel doutro xeito, pero é un hotel, non? Entón o Concello permite coa normativa iso. Nós o que queremos é que cambie esa normativa, que non se permita e ademais que faga unha suspensión cautelar das licencias para ese tipo de edificios. O número de pisos turísticos inscritos no Rexistro Oficial da Xunta de Galicia na Coruña é de 1.314, un 6,5% menos que hai un ano. O que demostran as estatísticas tamén é que se compra menos vivenda. As hipotecas caen en Galicia, en concreto un 7,3% o pasado mes de xuño, o cuarto con esta tendencia que é contraria á do conxunto de España, onde as hipotecas subiron un 10,8%. En xuño asináronse 1.400 hipotecas en Galicia, cun importe medio de 135.000 euros. É seguro que o notaron no supermercado, cada vez temos máis produtos en formatos pequenos, galletas, refrescos ou mesmo botellas de auga que se ofrecen para un consumo máis individual. Nos comercios non paran de vendelos. 350.000 galegos viven sós nas súas casas, un dato que non para de medrar nos últimos anos. E, por suposto, o mercado adáptase á nova realidade. Cada vez é máis habitual ver produto en formato mini nos supermercados, porque non sempre necesitamos tanta comida ou tanta bebida. Sí que aumentou a venta neses produtos, sí que o notamos. Xente máis maior que viva soa, sí que consume máis, e expós en xente xoven tamén, para consumir e non desgastar e tirar. Un aumento das vendas que notase, sobre todo, en certos produtos. Produtos que veñan máis pequenos, pois temos como o queixo en monodosis, que ven agora, a mantequilla en monodosis, despois temos paquetes de galletas pequenos, e así os blisters de fiambre tamén veñen máis pequenos, son unhas das cousas que máis salida teñen, máis venta. E na rúa, a xente aplaude a presenza destes produtos. Sí, é máis cómodo, para o día a día é máis cómodo. Vexo moi cómodo, sobre todo cando é unha persona sola ou para mandar así para unha persona que estea estudiando ou algo, eu pareceme comodísimo todo eso. E para min, polo menos, tamén prefiero abrir dúas e non telas abertas. Iso sí, outros miran máis por a economía. Canto máis produto, máis barato. Habrá que levar botella grande. É o punto negativo do formato, que soe ser máis caro, pero o certo é que axuda tamén a reducir o desperdicio alimentario e gastar menos plástico. Esta que ven é unha raza de vaca propia de Galicia e que está en perigo de extinción. Chámase frieiresa, con ese floco característico que tan curioso que lle cae sobre a cara. Un grupo de gandeiros quere recuperala. Coñecidas tamén como vacas melenudas por estas guedellas rubias que lle nacen entre os cornos, a frieiresa chamase así pola súa zona de orixe, a comarca ourensá das Frieiras, na fronteira con Zamora. Valorada no pasado como animal de traballo, a mecanización do campo e a competencia con outras razas fixo que estivese a piques de desaparecer. Das 5 razas autóctonas de vacún galegas é a que menos censo ten, con 935 exemplares. É que está costando máis recuperar. Iba moi ben, e despois sufriu un pequeno baixón, e bueno, desde 200 exemplares que había ahora, hoxe hai casi 1000. Para recuperala decidiron promover a frieiresa máis alo de Ourense e hoxe en día hai 34 ganderías espalladas por toda Galicia, destacando o concello pontevedrés de Cerdedo Cotobade, onde está Roberto, presidente da Asociación de Criadores da Raza. Como a moito lle gustan as cachenas polo chiste pois dos cornos e que é pequeniña, e a nós aquí na casa particularmente gustanos a frieiresa pois polo tupé e máis pois pola feitura da vaca que é. A súa rusticidade cría ao aire libre dalle unhas características únicas á súa carne, como destaca María Elena, outra gandeira de Cerdedo que decidiu apostar por esta raza. Nunca tuve que chamar a un veterinario, o sea, nunca tuve problemas con elas mismas pairen solas, teñen unha rusticidade increíble. E despois, o sabor dos becerros, cando é unha carne espectacular. Aliadas contra os incendios forestais, o manter limpos os terreos onde pastan son razóns que animan a estes gandeiros a seguir loitando pola súa recuperación.
Sí, a cabalo, vimos hoxe os axentes da Garda Civil percorrer o camiño de Santiago. Patrullan as diferentes rutas xacobeas, tamén en bicicleta ou a pé, para estar preto dos camiñantes e facer que en todo momento se sintan seguros. Máis asuntos deste mércores. O ministro de Política Territorial e responsable do mando único na crise de Ceuta, Ángel Víctor Torres, anunciou que Pedro Sánchez participará desde a Moncloa nunha nova reunión o venres. Torres asegurou que a prioridade é o reagrupamento familiar dos menores, dos que aínda non se sabe cantos quedan en Ceuta. Y ahora hay miles. Ya hay 1.500 que están datados, pero puede haber todavía muchos en la calle que tenemos que saber exactamente lo que es el número definitivo. Mentres medra a preocupación no seo do goberno polos desmentidos entre ministros a conta desa crise migratoria. Sumar ve moi graves esas discrepancias, mentres o PSOE intenta quitarlle ferro ao asunto. Sánchez comparecerá a semana que ven no Congreso. O goberno deixa soa a Margarita Robles. Pero en ningún caso hubo ninguna comunicación de que íbamos a tener una llegada de decenas de miles de personas a Ceuta, ¿no? O ministro Ángel Víctor Torres, elixido por Sánchez para asumir o mando único da crise en Ceuta, súmase a Marlaska e desmente a titular de Defensa, que asegurou que o CNI alertara da entrada masiva de finais de xullo. Os seus socios de Sumar non se posicionan, pero ven moi grave a diverxencia de versións no seo do Executivo. No puedo saber quién de los dos dice la verdad. Lo grave es que no haya una única versión en el gobierno. Dende o PSOE, entre tanto, póñense de perfil para tratar de restarlle importancia ás discrepancias. Vamos a ver, es que las dos cosas pueden ser verdad a la vez. Posiblemente se puede alertar de que se está moviendo las redes, pero quizás no se calibró o no se tenía información de la dimensión extraordinaria que iba a ser, ¿no? O PP, entre tanto, non ten dúbidas. O goberno dispoñía da información. Y el gobierno está a palos, acusándose de mentir unos a otros. En algo que, por otro lado, los españoles ya sabemos. Claro que el gobierno tenía información. Feijóo reclama que se reúna a Comisión de Segredos Oficiais para que o CNI aclare cal dos dous ministros di a verdade. Polo momento, o presidente do goberno comparecerá no Congreso o 3 de setembro para dar conta da crise migratoria. El propuxera facelo unha semana despois, pero a oposición e algúns dos seus socios presionaron para que fose canto antes. Ha estado de vacaciones, ha venido un día, ha provocado una guerra civil en el gobierno y ahora pretende volverse a ir de vacaciones. Sumar apunta directamente a posible causa da inacción de Sánchez. Y desgraciadamente, hoy todavía, el Partido Socialista tiene el síndrome de Estocolmo con el rey de Marruecos. Dende Castela Mancha, o presidente socialista Emiliano García Paje é contundente. La respuesta ha sido evidentemente insuficiente. E mentres, a situación en Ceuta segue sendo complicada. Ás portas de que arranque o curso escolar, os ceutís quedaron sen polideportivos. O goberno decidiu destinar todos á acollida temporal de inmigrantes. Traxedia nunha familia irlandesa de vacacións en Valencia. Os fillos de 14 e 15 anos atoparon os pais mortos na bañeira. Barallouse primeiramente unha morte violenta. Agora, a principal hipótese apunta a unha sobredose por consumo de drogas. É suceso grave durante o chupinazo de Noain, en Navarra. Máis de 50 persoas quedaron feridas tras o estourido do material pirotécnico que estaban empregando. Ao parecer, prenderon todas as bombas ao mesmo tempo e saíron disparadas cara onde estaba o público. A imaxe festiva do día en España está na vila valenciana de Buñol, tinguida de novo de vermello. Van 79 anos, 22.000 persoas participaron na tradicional batalla campal alimentada por unha munición de 150 toneladas de tomate. Deses 22.000 participantes, o 65% son estranxeiros, sobre todo do Xapón, de Australia e India. Pagan entre os 15 euros da entrada xeral ata os 500 da entrada VIP. Con esas podes subir os camións que levan os tomates. Cambiamos totalmente de rexistro e abrimos unha fiestra en información internacional. Colombia sufriu esta tarde, en información de última hora, un novo terremoto cando aínda se recupera da devastación causada polo tremor de 7.4 do pasado 10 de agosto. Segundo o Servizo Xeolóxico colombiano, o de hoxe tivo unha magnitude de 5.1 e o epicentro foi no departamento de Santander, a uns 9 kilómetros do anterior. O sismo produciuse a 149 kilómetros de profundidade. De momento non hai información de danos.
E unha violenta riada con corrementos de terra deixa 160 mortos e centos de desaparecidos no Nepal e no Tíbet. Segundo as autoridades nepalís, hai 2 españois entre os case 500 turistas sen localizar que estaban nesa zona do Himalaya. A xente corre aterrorizada ante a chegada da riada á estación de autobuses de Yeong, no Tíbet. En segundos, a auga leva por diante todo o que atopa e a zona queda arrasada. Outra cámara gravou o momento en que desaparece, arrastrada pola riada, o que semella un edificio oficial. Escenas parecidas repetíronse en diferentes puntos do corredor montañoso do Himalaya entre o Tíbet e o Nepal. As primeiras cifras falan de 900 desaparecidos, entre eles 500 viaxeiros, a maioría estranxeiros. As autoridades nepalís din que entre os turistas sen localizar hai 2 españois, pero o Ministerio de Exteriores non lle constan nacionais afectados. Temese que a cifra de víctimas sexa tan apocalíptica como as imaxes que chegan da rexión. Os corrementos de terra sepultaron localidades enteiras. Os equipos de rescate afánanse por terra e por aire na busca de sobreviventes. Pero os traballos entre toneladas de lama son moi difíciles. A principal hipótese é que un sismo de 4,4 graus desencadeou a sucesión de corrementos de terra e a violenta riada. Atopamos a seguinte historia en Salzburgo, famosa polo seu casco histórico e porque ali naceu Mozart. Precisamente, estes días celebran o 270 aniversario do seu nacemento e unha das iniciativas para festexalo foi repartir polo xardín e a casa do compositor 320 estatuas, 320 Mozart de 50 centímetros. O artista que as fixo pensaba vendelas despois a 100 euros, cando rematara a exposición, pero vai ser que non. Primeiro desapareceron 80 e agora xa faltan máis de 200. Creen que se trata dunha operación organizada, non de que os turistas levaran un souvenir na súa visita a Austria. Máis asuntos do exterior, pacto xudicial histórico. A tecnolóxica Meta pagará preto de 17.000 millóns de dólares nos Estados Unidos pola adicción dos menores ás redes sociais. A propietaria de Facebook, Instagram ou WhatsApp aceptou tamén limitar o tempo que os adolescentes pasan nas súas plataformas e reforzar as medidas para verificar a idade dos usuarios. Este acordo evita o xuízo aberto contra o xigante tecnolóxico acusado de enganar os menores, xerarlles adicción, recompilar ilegalmente os seus datos. Os duques de Sussex están de volta no Reino Unido. 6 anos despois da súa ruptura ca Casa Real Británica, Harry e Meghan chegaron en avión privado procedente de California, onde se instalaran tras o sonado Brexit. Non se sabe por canto tempo, pero todo indica que os duques de Sussex volveron ao Reino Unido para quedar. Os fillos de Harry e Meghan xa están matriculados nun colexio e a parella vivirá nunha residencia privada nas aforas de Londres. Nunha viaxe de ida e volta en xullo mantiveran un encontro privado co rei Carlos, pero ignórase se teñen o seu beneplácito e se o regreso supón un cambio de rumbo nas relacións da parella coa Casa Real. O que se deu en chamar Brexit, a saída do país hai 6 anos e a ruptura coa familia real, abriu feridas sobre as que se manteñen disparidade de opinións. Creo que Meghan sufriu racismo e acoso, só quero que teñan unha vida feliz e esta muller. Probablemente estén fartos do seu comportamento egoísta. Os británicos primeiros, estadounidenses agora, teñen claro que só buscan os cartos, apunta este home, mentres os anima irónicamente a ir vivir co expríncipe Andrés. Durante a súa estadía en California, onde compartían barrio cos Beckham, Harry e Meghan verteron duras acusacións sobre o suposto maltrato recibido por diferentes membros da familia, acusacións que mantiveron nun documental en a exitosa biografía do duque publicada tras a morte da raíña Isabel. Aínda que logren restaurar a relación coa familia, no Reino Unido os duques de Sussex seguirán sendo cidadáns privados e non recuperarán as súas antigas funcións oficiais. A intelixencia artificial expande os límites da creatividade. A artista coruñesa Almudena Ripamonti soñou a súa cidade baixo a inspiración do universo visual de Sargadelos. A urbe de cristal, convertida por un instante en cidade de cerámica. Por suposto, entre os lugares vestidos co uniforme de Sargadelos están as súas principais iconas, a Praza de María Pita, a Mariña ou a Torre de Hércules. Con estas fermosas imaxes, marchamos ata mañán. Feliz noite.